do Dragón, debaixo dunha cripta, que se chegan os laberintos por debaixo da igrexa de San Pedro. Hai un policía que se chama Cortiñas que anda a ver que pasa con estes chavales. E de verdade non andaba por aí buscando pedriñas polo mar adiante. Un mariñeiro de verdade. Apercaba unha xala, viña para casa e xa está. Senón nunca teríamos. A media hora, bueno, é dicirto. Regalou don Nuno, é que dixía: pola ribeira do río, vai o meu amigo, é saboreira. Cuidado! A fronteira que nunca separa, senón que xunta dous mundos. Amigos, diga o que só se pode ver. A ver, ponte de pé. Tipo. Oxe, ela sería unha xa... Basta, que che dixen eu? Sube de vinos. Vamos a esperar, meu amigo. Sabedes quen? Tareixa. Ela collía as pezas que ela cazaba, axudaba a baixar a cabalo, ele está... Porque xa era un secreto que os dous sabían. Aquí necesito... Non vayas presumiendo por aí. É o porco bravo aí todo... Era bo cazador. A que fixo, sacou unha flecha, tirou, é o porco bravo. Ten medo. E cando o medo non... Mira o que pasa aquí. Ao chegar do Nuno, descubriu. El cabaleiro na cabalgata. Baixa de pantalone. Baixa de calzone. Sube i pantaloni, sube il cavaliere la cavalcata, cavalca. Baixa il cavaliere cavalcata. Baixa il pantaloni, baixa il calzoncello. Pon, e deixo. A siguiente parlamentario. Así sí. O paxaro canta mentre saiba a canción, por exemplo. Canto sento un corazón porque... Cantas follas hai nun carballo, mais e nunca lles contei. Mira pai.